Valuria, o fogar das renegadas. Acabas de entrar en Valuria, o teu espazo irreverente para cuestionar a realidade desde o humor e a rebeldía. Se tes unha mente crítica que pon en dúbida o establecido, este é o teu espazo. Eu son Laura Veiga Eu son Sergio Casal. e aquí comeza Valuria, o fogar das renegadas. Un espazo de Obradoiro Digital Galego e Twitch en galego. Hola. Canto tempo, eh? Sí, que fuerte. O sea, igual uns meses sin estar Sí. por aquí. Aparte, sin decir nada, emitiu su programa, desaparecimos. Bueno, pues como vai todo, Laura, Sí, ben, sobrevivindo, que importante. ben? Nos gusta sobrevivir, é unha máxima. Sí, sí. Bueno, pois, benvidas ao terceiro episodio de Valuria. Terceiro. Guau, non dábamos un peso, non dábamos un peso, pero van ser algúns máis. Polo menos, un máis. Bueno, dous. Claro, un este máis o seguinte. Bueno, eu contaba outro tamén. Ah, bueno, va, pues a tope. Primeira temporada, 100 episodios. Cinco. Pareceme ben, pareceme ben. Bueno, pasou bastante tempo. Igual a xente aquí quere volver a saber que é isto de Valuria, non o programa, porque máis ou menos xa saben, pero de onde ven. Non, Sí, eu creo que está ben explicarlo. refrescar, Explicas ti ou explico eu? Explica ti. Bueno, pois veña, podo explicalo eu. Segundo a nosa exhaustiva investigación sobre o que é Valuria, non? Cando fixemos un pouco a nomenclatura deste programa, deste espazo, buscamos en diversas fontes moi complexas todas, en internetes, e vimos que o historiador Antonio Reigosa, que é académico da mitoloxía galega, pois estableciu que os valuros eran unha raza maldita que exercía de curandeira, de feiticeira, de agoreira, un pouco esa xente que nos gusta, que nos dá boas vibras aí, especialmente hai séculos cando a influencia da Igrexa Católica pois, era moi forte e había xente aí facendo un pouco de meiga por atrás. E este programa pois, nace un pouco para explorar esa parte un pouco máis políticamente incorrecta de diferentes temas e sobre todo para divertirnos, non? E bueno, vamos decir... Ollo aí. O motivo que nos trae hoxe aquí. Sí, vamos falar un pouco do motivo que nos trae hoxe aquí. Sí. Esa parte de Seguramente veríades que o programa vai de rochas. Por que? O sea, igual non é moi rechamante, non? O título, en plan, Rochas, next. Xa me estás boicoteando o programa. Vai ser así todo gacho. Claro, Valuria naceu un pouco pois porque nos apetecía explorar temas diferentes que non tocamos nas nosas canles habituais e un día así estábamos dicindo, seguro que se pode facer un Valuria de calquera cousa. Eu dixen ata de rochas e Sergio puxo cara de mierda, literalmente. Sabes que o feito de que xa o califiques como facer un programa de calqueira cousa é super despectivo coas rochas, non? A mí me parece guai. O rollo foi que a cara de Sergio pois converteu que a miña motivación principal fose traballar para traer este programa aquí. E no anterior Valuria do veganismo fixemos unha votación para saber se este programa ia existir ou non e a xente votou que sí. O sea que non é cousa miña. Porque o noso público é moi valuro e o fixeron polos jajas. No, triunfó la democracia. Triunfó la democracia. Bueno, nos gusta la democracia, a ver, me parece bien. Claro. E un dos motivos polos que Sergio me dixo que estaba en contra deste programa foi porque me dixo que era aburrido. Eu nunca me aburro, non? Nada me parece aburrido. Porque as rochas nin sequera se moven. Buah, pois descubrín que sí. Descubrín que hai rochas que se moven. Bueno, isto se verá co tempo, pero falaremos despois disto. Temazo, quedade por aquí porque temazo. Ojo, non é unha conspiración, vou avisando porque isto xa parece, entre o setup e tal, parece un pouco cuarto milenio, Sí, pero un pouco non. así. Unha pregunta, ti que crees que se facía coas rochas en Valuria? Xa que estamos. Eu estou bastante convencido de que se utilizaban para facer o mal. E non me refiro a coller unha pedra e bater con ela na cabeza do veciño. Refírome máis a mellor
pulilas para conseguir pinturas para facer rituais, para poñer en pócemas, en brebaxes e cousas que foran así un pouco, digamos, extraterrenales. Hai rochas psicodélicas. Debería haberlas, se non sei. Sei que hai unhas rochas que son as rochas seta ou mushroom rocks. Non sei, es que todo hai que decirlo en inglés. Claro. Es que non, como non sei se as hai aquí, pero bueno, mellor as hai en Galiza, non sei se hai rochas seta, pero creo que é solo pola forma. Creo que non che dan poderes especiais, nin visións, nin nada así, pero bueno. Vale. Fatal, as drogas mal, non consumades drogas, en Valuria non se consumen drogas. Bueno, na Valuria do pasado mellor, sí. No, pero... sí, pero aparte temos un vídeo falando do mal que está o fatal. consumo de alcohol. Efectivamente, fatal todo eso. Unha cousa vai pola outra. Bueno, eso, como Sergio dixo que un programa de rochas era aburrido porque non se movía, aínda que logo descubriu que sí, eu decidí traer como convidada a unha persoa que justamente eu a coñecín porque falaba de como se moven as rochas. Alejandro Gómez. Hola, moi boas. Benvido. Benvido. Bueno, empezamos vendendo ben, Sergio? Temos que levarnos ben. A ver, pero en todo ten que haber un poli bueno e poli malo. Teño que dicir que a mí Vale. de poli malo dasme fatal e vou a empezar a adorar xa píldora xa desde un minuto porque aparte tive a oportunidade de ver un pouco do que faz polo mundo e é imposible decir que o que ti faz é aburrido, entón, pois, non vai haber poli malo. Eso é un spoiler. Oye, ou outra cousa, había algunha outra opción aparte de rochas para este programa, digo, na votación? Digo, por saber a quen lle gané. No, na votación era rochas sí, rochas no. No, pero sí que hubo... Non había máis propostas. Eu creo que Sí, minerais. Hombre, pues gañar sin rivales é un pouco máis, imos dicir, cuestionable. É unha victoria. Sí, eu vou conto como victoria. me parece bien. Bueno, pregunta de rigor que lle facemos a todas as persoas que pasaron por aquí, todas, as outras dúas. Por que te considerarías un valuro? Pois aquí, como non falemos de que o de que estudio como se moven as rochas pode levarnos a que isto é cousa de meigallo, eu creo que é a parte fácil. Porque xa ves que Sergio tiña dúbidas aí de que a rocha se pudiese mover e eu dedícome a dicir que a rocha se move. O sea, pinta mal a cousa. A ver, pero por eso, para non transmitir desinformación, traemos a xente completamente experta para que, digamos, os nosos brindis ao sol pues, queden un pouco desacreditados. Porque se algo defendemos aquí es la ciencia y la información y los datos. Bueno, intentámoslo. A ver, as dúas somos xornalistas, entonces, si nós precisamente nos dedicamos a desinformar, pero bueno, sí. A tope. Creo que hoxe imos aprender un montón, ademais de divertirnos. Sí. A pesar de... Justamente o primeiro que eu quería que nos contaras era como se moven as rochas, porque eu creo que pouca xente é consciente de que se moven. Vale, a ver, a parte máis fácil é se ides a unha praia e vedes que de repente o cantil que había detrás vos o ano pasado xa non está. Por exemplo, Ponzos, por pôr un exemplo, aí cerca de Ferrol, non? Que hai moitos movimentos en masa. Iso que son rochas que caen. Por qué? Por la choiva, por acumulación de auga. Por exemplo, o caso das catedrais tamén, que aínda é un pouco máis coñecido, foi problemático, digamos, fai unha serie de anos, non? Cunha morte incluso. Son rochas que caen. Entón, se as rochas caen, podemos dicir que están en movimento, non? Newton estaría de acordo e a gravidade tamén. Pero hai outras rochas que non precisan desa gravidade para moverse, senón que se moven, digamos que no eixo horizontal. Por exemplo, nas praias. Nos traballamos moito en praias de bloques, que son, pois, rochas grandes, e vemos como se desplazan. Entón, é a forza do mar, as ondas, as mareas, as que fan que eses sectores ou eses entornos se movan. E logo, pois, atopámonos cousas como os típicos temporais de inverno que se leva medio paseo marítimo, rochas incluídas. Pois aí tamén están en movimento. Convenceuche a explicación? Sí, completamente. A ver,
Eu, de feito, isto non é moverse... Bueno, sí que é moverse as rochas, porque sí que se moven minerais, ainda que non esas rochas das que vou falar, pero a mí unha das cousas que máis me chamou a atención, que parece unha tontería, pero non é, este inverno, que houve bastantes, está vendo bastantes temporais de mar, nós temos unha praia aquí ao lado de casa que está, digamos que é, aparte, bueno, es que isto xa conecta con todo, pero digamos que é unha zona que é unha cizalla granítica, que é o típico cantil aí todo escarpado e ten moitas rochas, pero que pasa? Que normalmente esa praia é toda de area e xa está. Cos temporais, cos últimos temporais, baixamos un día a ela e a praia era toda de rocha, porque os temporais levaron a toda a area. Claro, esa rocha non se moviu, pero a paisaxe cambiou completamente. Sí que é certo que a área marchou, pero tal. E o curioso é que 2 semanas despois, que coincide con Antonte, volvín por aí a dar o paseo e estaba outra vez casi toda chea de area. Tal, a paisaxe sigue cambiando continuamente. Sí, e iso de que non se moveron mentras estiveron aí esas rochas... Non sei. Vamos polo en dúbida. Non as vixaches ben. Parece bien. No, pero logo, por exemplo, a area, ese comportamento é moi habitual en calquer praia, non? Ao final, digamos que a praia adáptase ao inverno, o sea, operación bikini. Inverno, pois colle volume de area para protexer, digamos, o que é a costa, non? En inverno, pois, relaxase un pouquiño máis e xa vemos os perfis, sobre todo, máis tendidos, non? Porque as praias en inverno suelen ser máis deste tipo. É dicir, un escarpe grande polos temporais. En inverno é cando ten unha forma máis agradable. Iso é, pois, un comportamento habitual sempre en cando o sedimento non vaya, ou a area non vaya moi lonxe e quedemos sin ela. Agora me dan como moita tenrura as praias, en plan pensando, Protexendo, voume protexer. Claro. Que linda, quero protexerte eu. Bueno, entonces, cando... Non sei se é boa idea. No. Entonces, cando, por exemplo, o Concello da Coruña decide poñer unha barreira máis alta, digamos que está facendo intervencionismo estatal, política intervencionista sobre algo que as praias xa deberían facer por si mesmo. Están, digamos que é un pouco a contraposición. Pero o mellor non sabe facelo ben, ellos están axudando. A praia é o libre mercado e non funciona moi ben e digamos que o Concello aí di, bueno, pues venga, hai que intervenir, hai unha deficiencia, hai un fallo de mercado, temos que intervir. Non está mal tirado. Realmente vai por aí o tema, É rollo, vale, que hai aí? Que non é unha praia natural. Entón, se a praia non é natural, o de comportarse como a natureza non acaba de funcionar. Así que o que se fai, pois, por exemplo, no caso da Coruña, é tirarlle aí unha duna de metros e metros e metros para dicir así, polo menos, leva area e sigo o paseo marítimo no sitio. Que, oye, son posibilidades. E iso por que acontece? Porque, bueno, estamos nunha zona moi urbanizada, por exemplo, na que non hai area disponible no entorno para que a praia teña ese comportamento natural. Entón, se non hai área no entorno, que facemos? Botarlla. Isto é, o sea, tamén é unha medida de intervencionismo realmente en xestión costeira, traballamos moito neste ámbito, non? É o que se denominan medidas brandas, porque nos utilizamos a area. Hai outras medidas un poquinho máis hardcore, que sería cando se hormigona directamente, ou se fan espigóns e demais. E iso sería, bueno, iso xa sería transformada por completo, pero hai en sectores que sí que se opta por esas medidas, ainda que últimamente se trata de levar un poquinho máis cara a natureza, creación de dunas, recuperación de dunas ou sistemas dunares para que estes absorban a enerxía do mar e non se leve por diante pois todo o que pode encontrar por aí. Claro, que ao final ti pos un espigón e o que te podes cargar, porque as correntes xa levan aí miles de anos e... No, e logo, por exemplo, normalmente o que pasa cos espigóns, o sea, no noso entorno non tanto, pero, por exemplo, entorno costa mediterránea, zona de Alacante, Valencia, sí que o problema é que, ok, eu teño un concello e vou dicir, vale, vou construir un espigón aquí que senón quedo mes en praia. Que pasa no concello de abaixo? Que van a tomar polo cu, directamente. O sea, a area que ti lle está retendo, quítalla a súa praia e de repente encontrase que a auga está metida nos seus baixos. Pois iso é o que acontece cando a planificación é vou planificar na miña leira. Que pasa do lado? Da igual, xa se arreglará. Wow. E eu agora teño unha dúbida
un pouco máis, o sea, está relacionado con isto, pero claro, fíxome pensar, porque digo, claro, ti agora falando de planificación costeira e das medidas brandas relacionadas con traer arena e demais, e moitas veces penso, claro, a mellor digamos, co tema das barreiras nas praias urbanas e así, como que está máis claro, pero tamén hai praias as que os concellos ou as costas en xeral trae area, pero, por exemplo, que atrae do Sáhara Occidental. Eso ten algún tipo de sentido, non sei, económico, Turísticamente, turístico, sí. non? Por o O tipo sea, de mineral, entendo. No, é economía para manter o sector turístico, basicamente. É dicir, se teis unha praia na que che van pois piles de visitantes durante o verán, o mellor interesa che que siga tendo area. Porque os visitantes, Claro. a min gústame, pero os visitantes esas praias con rochas, así gordas, bolos e demais, non acaba de entrar ben. O sea, é algo que non chama. E iso Claro, tamén outro problema, o sea, tamén traen area, por exemplo, de canteiras, zonas de canteira, que a area xa é moi distinta, o sea, iso muda o comportamento tamén destas zonas, que xa é unha problemática, e outra que a composición química tamén pois é do seu pai e do seu nai, o sea, pode ser un mix brutal. Vale. Ahora vou facer un cambio radical. Aí, para sacarte da zona de confort. Funche metendo na área de praia e vou decir, pois doi a volta. Eu coñezo unha roca que se move. Quero saber se é marketing e se a mí me venderon para que a mí me molara un montón a historia e todas se moven así ou se esta roca realmente é especial. Hai unha roca que imos ver agora a foto en Rumanía, que son as rocas Trovant, que en teoría son rocas que crecen, que se reproducen, que pouco menos que viven. Unha foto aí témola etiquetada como pedras vivas e non sei, o sea, non sei se eso é unha cuestión de marketing, se esas pedras se moven máis que outras, se as coñeces, se directamente non. Porque claro, eu penso, bueno, non sei. Dice, son pedras, entón malo será que non sepa de pedras, non? Malo O sea, será. iso Xeógrafo debería saber de pedras, se non, O sea, iso- os anos de investigación. Mira, aí está. Bueno, a ver, por contexto, a teoría é que estas pedras se moven como 2-3 centímetros cada 10.000 anos, cada 1000 anos, entonces como que xa están vivas e se reproducen e de todo, non sei. O sea, como que van medrando, en teoría igual que árboles. Claro, o sea, ao final é un tipo de erosión, digamos así, a inversa. Pero que eu teño pedras na costa galega que se moven 20 metros, que vamos a falar disto. O sea, isto é unha pedriña. Eso claro, mandelle o reportaje a un periódico, non sei, tipo, Local. a 20 minutos, tal, e vendes a historia. Sí, ao final tamén coas rochas, o sea, que crezan, que se despracen ou tal, tamén poden ser efectos, pois, de tema de cambios de temperatura, de cambios na humidade que poidan ter e demais. Entón, isto pode producir que semelle, digamos, que hai movimento, que hai crecemento, pero por si o comportamento dunha rocha é cada vez ir a menos, por razóns obvias. O sea, temos erosión química, física, de calquer tipo que queiramos, e o normal é que se vayan desintegrando. Algúnas antes, outras despois, pero sería a súa lógica, vamos. Un pouco de marketing, te engañaron. Me engañaron. Es que non se pode Bueno, facer... creo que monumento a UNESCO ou algo. Pinchar no clickbait, hai que profundizar un pouco máis. Claro, nos poñen un TikTok e xa flipamos. Non pode ser. Bueno, ahora que temos a atención do gran público, da xente que está aquí, temos que lembrar que esta retransmisión, este podcast... Faltan máis cousas. Faltan máis cousas. Claro, es que eu vin aquí Es que, bueno, tedes que saber aquí o público, pues se non se dan conta de que o noso escaletado... Rajadito. Sí. Claro, que o fixo Laura e Laura non cambiou o minutado. Non porque o fixo Laura, porque somos así, porque preparamos o programa, nos encanta. Bueno, que están en Valuria, se saben o que hai aquí, o sea, isto é así. Antes do que ia dicir Sergio, eu tamén quería que Alex nos contara cousas da Antártida, porque me parece que o sea, aproveitando que traemos aquí xente de primeiro nivel, pois que conte as súas cousas, non?
En plan, vengo aquí a hablar de mi Non libro. todos os lugares teñen un xeógrafo visitando, investigando en Antártida, en Shetland e en sitios así tan guais. Podo confirmar e confirmo que non atopei a parede. Esa O sea, que está ali existe, para cerrar a realmente auga. existe. Eu non atopei. Pero Non sei seguro que onde foi está. porque non camiñaches o suficiente. O sea, ti crees que non cheguei hasta o borde, non, da auga? Claro. Claro. O mellor é Infinity Probablemente Pool. te a dar un paseo de 5 kilómetros e chegas. Claro, ou é Infinity Pool e non ves ben o límite. Podría ser, pero non. No, realmente, o sea, nos, por exemplo, nas zonas que traballamos na Shetland do Sur, que son as illas que están xusto nese corniño que sale da Antártida cara arriba, pois o que está xusto fora do continente, que son as Shetland do Sur, aí realmente nos traballamos durante o verán, entón tampouco hai tanto xeo, tanta neve, non? Bueno, dentro de onde estamos, basicamente, pero todo o entorno das bases nas que traballamos normalmente son zonas libres de xeo, libres de neve, normalmente, pode caer unha nevada guapa de vez en cando, non pasa nada. E o que vemos nos, por exemplo, é como evolucionan as zonas, é dicir, que pasa o que aconteceu aí dende que o xeo retrocedeu ou de que o xeo desapareceu, non? Que o que a nos interesa, pois tema de movimentos de rocha, nunca mellor dito, estudámolos en ladeiras, estudámonos na costa tamén polar, para saber un pouco que efectos pode ter, non? E isto ligado sempre a temas como cambio global e elementos deste tipo, non? Pero, bueno, é un sector que as investigacións son un pouco máis duras que as que podemos facer na nosa proximidade, non? Sobre todo por tema logística, transporte, materiais, etc. Pero, bueno, que digamos que utilizamos materiais ou levamos a cabo técnicas que tamén utilizamos por aquí preto en Galicia. Eu entendo que parte da investigación tamén, eso que comentabas, ten que estar tamén moi relacionada co estudo do clima, co cambio climático e demais. Vos, cando investigades ou despois de estar tempo ali, como creedes que evolucionará a Antártida nas próximas décadas? Porque xa está perdendo moita masa de xeo e demais. Sí, o sea, o máis claro sería o retroceso, sobre todo a superficie de xeo, tanto continental como mariña, porque ali tamén temos a especialidade, non? De que durante os invernos austrais soe haber unha capa de xeo mariño que protexe todo o que sería o continente, todo o que sería a terra. Ese xeo está desaparecendo. Entón, que acontece? Que esos sectores costeiros, esos cantís e demais están expostos durante un maior período de tempo. E son zonas que non están acostumadas a que lle peguen, digámoslo así. O sea, non están acostumadas que o marche con forza. Entón, iso xera unha serie de problemas que agora están se estudando bastante, tanto no contexto antártico como no contexto ártico. Tema de Svalbard, Groenlandia, moitas zonas tamén do sector de Alaska, porque, sobre todo, nesa parte no norte do planeta, non temos problema de que hai xente vivindo. O sea, na Antártida non vive xente. Entón, pois, que che leven os marcos non importa moito. O problema é cando teis vivendas e teis infraestructuras. Entón, algo que sí que se está traballando moito ou se trata de predecir un pouco que acontecerá con ese cambio. Pero, bueno, a tendencia basicamente de xeo, tanto continente como mar. Isto ten tamén outra serie de consecuencias, por exemplo, coa vida animal, é dicir, coas especies que poden habitar nestes entornos. É dicir, por exemplo, este ano, o ano pasado xa saltara a nova, non? Pero este ano confirmouse o tema da gripe aviar no entorno antártico. O sea, até o ano pasado había dúbidas de se había chegado hasta estes entornos. E agora descubriuse que sí, e que, bueno, que hai moitos animais afectados. Parece que os pingüíns, polo que sea, non son tan... teñen unha maior resistencia cara á enfermidade, entón non están xerando tantos problemas. Pero iso é algo que tamén debemos ligar a ese cambio global, é dicir, que se poida transmitir nas condicións que temos actualmente na Antártida. E relacionado con iso, e agora pensando que xa que o mencionaches en Svalbard, claro, a mí me xurde a dúbida, porque precisamente Svalbard, que ten población, ainda que sea pouca e sea moita con fins de investigación, claro, son lugares, ou este concreto, que xa empeza a ter, ainda que é moi pequena, como unha pequena carga turística, en teoría moi medida, porque é moi caro chegar aí, a comida chega en avión, absolutamente todo, pero claro,
son entornos que en teoría están máis preparados para a investigación que para recibir turistas e sobre todo que ademais o que decías, ¿no? Territorios, pues este, por exemplo, que teñen a súa propia fauna, os seus propios animais salvaxes que en moitas ocasións pues, teñen que convivir coa xente que está ali. Hasta que punto é ético convertir as zonas de investigación en zonas turísticas, ¿no? Como penso se ao mellor se empeza a facer máis con Antártida e demais, que, bueno, a Antártida ten un tratado en teoría que, pero, bueno, mellor que nos fales Precisamente ti por aí desto que vai. entendes máis e así aprendemos Claro, un o pouco. sea, a idea é esa, non? Por exemplo, na Antártida debería haber unha protección maior que pode existir en Svalbard. Ao final, Svalbard é soberana, digamos, sobre o seu territorio, non? A Antártida ríxese baixo ese acordo a nivel prácticamente mundial, non? Firmado por moitos dos países que temos hoxe en día, na que se especifica que é unha área de paz e de ciencia, digamos, non? Non hai armamento, por exemplo, na Antártida. Supostamente non hai reclamacións territoriais. Supostamente. Si que as hai, cada país, Si que as bueno, hai. gustaría ter o seu trociño, temos enfrontamentos entre chilenos e argentinos, temos enfrontamentos de americanos tamén que queren ter outra parte, pero, bueno, digamos que é un entorno no que se preserva ou se trata de buscar esa preservación da natureza no seu estado máis primixenio, non? Xustamente o que falaba do turismo, na Antártida tamén é un problema hoxe en día. É dicir, o número de cruceiros que se realizan actualmente nas augas do que sería o continente antártico foi aumentando nos últimos anos de forma case que exponencial, non? Ao final, tanto de Ushuaia, que digamos que a última cidade, no caso argentino, ou Punta Arenas, no caso chileno, saen case que a diario cruceiros con visitantes. Hai algúns que incluso chegan en avión até a illa de King George ou Rei Jorge, que é a última da illa da Antártida que ten pois unha pista de terra para poder aterrizar avións, acabouse, é casi que o único que ten. E iso, pois, ten un impacto sobre o territorio, é dicir, ten un número de visitantes que están entrando nun entorno moi vulnerable, que calquer elemento pode disruptir, digamos, a calma destes entornos, como, por exemplo, cos animais, non? Hai unha serie de limitacións que se fan desde o Tratado Antártico, non? Como número de persoas que poden chegar á Terra ou sair dos barcos en cada lugar. Hai lugares aos que está prohibido acceder. Hai moitos condicionantes, pero como te atopas aquí nunha zona protexida de Galicia, o sea, hai xente para todo. O sea, atopastes en barcos masivos, xente alrededor de pingüinos ou de elefantes mariños, que dá un pouco igual, que non hai problema, gripe aviar, que iso, o sea, non a coñezo, e iso é algo que sí que se trata de xestionar ou se está buscando a maneira de como xestionar ese volumen de persoas. De feito, por exemplo, desde as empresas que realizan estes cruceiros, este tipo de actividades, tamén se tratan de achegar un poquinho cara a ciencia. Por qué? Para que non haya unha imaxe tan negativa. Por exemplo, levando científicos a bordo, colaborando en campañas de traballo científico, etc. Un pouco tamén greenwashing, non? Hai que lavar un pouco a cara que non está bonito meter 20 cruceiros ao mesmo tempo nesa zona. Claro, jolín. Que pasada. Pois eu vou ligar isto que estábamos falando dun territorio ameazado a outro para falar de Altri. Porque isto ten relación, Te lo juro. Porque un día que eu estaba falando con María Fernández Sanjurjo, que é doutora en biología, profesora de Ciencias do Solo en Lugo, me comentaba que xusto en Palas de Reis, onde se vai poñer onde se pretende poñer a fábrica de Altri, hai un solo moi especial. Fran, nos podes poñer a primeira foto. Isto é sacado de Google. Baixo o meu punto de vista totalmente ignorante e solo serpentinítico, Alex tiña as súas dúbidas, pero logo me dixo que sí. Pero, bueno, o interesante é simplemente dicir que bueno, que é un chan que está aí e que, polo que me contaba María, só está presente no 1% da superficie a nivel mundial, vamos. E realmente, pois, no momento no que esa fábrica se poña aí, é un chan que vai quedar completamente destruído.
Sí, ao final tamén isto é un ámbito dos solos que non se ten, digamos, unha idea tamén da protección tan ampla, non? Acostumamos ver máis o que hai sobre a superficie máis que o que hai debaixo dela, non? Aquí, bueno, aí está a cara a vista. É moito máis sinxelo, non? Pero sí que hai moitos estudos relacionados, por exemplo, con temas de solo e a importancia que teñen, pois, por exemplo, para temas de permafrost, é dicir, solos permanentemente conxelados, cales son as súas características e como isto pode combater tamén ou frear o tema do cambio global, non? Porque ao final hai moitos solos que poden ser acumuladores de carbono, é dicir, que reteñen ese carbono. Entón, a súa emisión cara ao exterior pois pode levar outra serie de problemas asociados que frecuentemente non se teñen en conta. Pasa coas turbeiras que moitos, pois eso, hai algúns proxectos eólicos que ao mellor non está contemplado no informe ambiental, pero teñen unha turbeira aí tremenda que axuda, pois eso, a acumular carbono ou zonas tamén que acumulan auga e demais e pásase por riba, se poñen aí se pasan as palas e todo e nada, e así nos está quedando o noso sol. Que eso, non é que solo sea esa sol, porque eu entendo que a hora de vender, isto é moi controvertido, que vou dicir, vale, pero vou poñer esa disclaimer. A hora de vender, ti ao mellor vendes o dano que se lle vai facer ao sol, pois a foto esa que buscou Laura no Google, en plan, mira, me van destruir este suelo. Pois tan bonito non é. Claro, pois vaya merda, porque a xente, nós, o sea, eu, o cidadán común, entrame todo polos sentidos. Pero claro, ti me explicas facilmente e me dis, mira, es que se ao mellor se verten esta cantidade de toxinas, pois non vas poder plantar, non vas poder ter tecido productivo e non vas poder ter absolutamente nada máis que un río contaminado, que un suelo no que non crece nada e cero oportunidades de futuro. Entón, supoño que tamén será unha cuestión de vender. Sí, é que ao final o solo está determinando o ecosistema que se crea en riba del. Entón, bueno, máis ou menos. Sí. Entón, se ti te cargas un solo, tamén te estás cargando as árbores, as plantas, animais que se van... Bueno, que van facer toda a súa vida en riba dese solo. Ou polo menos ibas facer a vida moito máis complicada. Si vas a mudar, digamos, sobre todo o comportamento, vas poder mudar, por exemplo, o máis sinxelo sería a disponibilidade de auga. É dicir, o segundo tipo de solo vai poder almacenar máis ou menos cantidade de auga. Isto tamén vai ter unha implicación en, por exemplo, tipos de árbores que poidan vivir neles. É dicir, hai árbores que necesitan, nada, conter un poquinho de área de empeña para arriba. Pero hai outras que necesitan, pois, un contido en auga determinado, un contido en minerales determinado, e con este tipo de industrias, de actividades que están removendo ou remozando toda esta superficie, pois ten unha serie de problemas asociados, tanto ecosistémicos, de vegetación, como tema de fauna, sobre todo, que é algo que se traballa bastante nos estudos de impacto ambiental, que é o que se teñen que someter todo este tipo de actividades, sobre todo pola limitación dos seus desplazamentos ou polos problemas que pode haber de conectividade, é dicir, dos hábitats, de mudanza dos hábitats, romper, digamos, as zonas deles, por exemplo, de paso para a caza, de paso para a reproducción e demais, e isto é algo que moitas veces, cando se fai un estudio de impacto ambiental, que os fan os promotores, digámoslo así, o que sería o estudio, logo a avaliación, pois ten que pasar polas administracións, pero nos estudos non se suele dar demasiada importancia por misterios da vida. Por lo que sea. Ningún tipo de interés económico absoluto. Mal pensados todos. Sabes, aquí que Alpi se pon porque Portugal non quere ter no seu suelo. Vamos a ver. E porque vai haber empresas que van sacar moitísima tajada, cargos públicos que tamén non fará. A ver, por favor. Estoy para o ben de Galicia, vale? Claro, tampouco contamina tanto. Tranquilos, non me saliu ainda o vídeo. Bueno, nada, tema controvertido, controversial. Bueno, non debería ser tan controvertido, debería ser máis unánime, pero bueno, dá para outro programa, así que podemos... Sí, eu creo que estamos máis ou menos no ecuador do programa, entón eu creo que agora sí é o momento... Ahora sí, por favor, timing, Sergio. De lembrar que este espazo, pois, ao final é posible pola Asociación Obradoiro Digital Galego. Temos un anuncio chulísimo para ensinar e falar que fai esta asociación e que se pode atopar nela, non? Ei, queres atopar todo o contido en galego en liña dun xeito doado?
Visita a web do Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Centos de proxectos na túa lingua en formato podcast, canles de YouTube e Twitch, contas de Instagram e TikTok e mesmo blogs. Que non atopas a túa canle? Rexistra de balde no noso formulario en liña. E se queres formar parte de tan potente asociación de creación de contido en liña, podes te asociar premendo no botón Afíliate. Obradoiro Dixital Galego, o fogar do contido en galego na rede. Que chulo o anuncio. Bueno, e ademais, eu tamén, personalmente, non só a Codega, que, pois, o que viches, no? O traballo que fai, sino, Fran, gracias por tu paciencia, porque é un pouco como, non sei, como traballar un pouco con dous nenos pequenos. Estamos aquí, este é o noso playground, e Fran é a persona que di, bueno, chicos, pois veña, facede o que queizades que eu xa vos salvo as castañas. Así que... E non rompades nada. Sí. Fran é un pouco a persoa esta que manexa os monicreque. Sí. Bueno, Jesucristo. Tamén. Bueno, o seguinte tema que eu ia traer, porque, claro, como Sergio estaba tan pouco convencido con este programa, eu estaba sacando toda a artillería que tiña, entón... Pero xa me encandilou. Decidí falar de moitísimos temas que a mí me parecen super interesantes. E as rochas, aparte de ter toda esta parte xeolóxica da que estábamos falando, tamén están moi relacionadas co patrimonio inmaterial. E que teño aí varias fotos e algo... Vale, sí, estamos ben. Esta foto... Esto es quiz. No, bueno, sí, podes intentar adivinar por qué está esto aquí. Veña. Quiz improvisado. No, pero esto é religioso, sei, no. É porque, es que claro, es que está, digamos, na miña área de influencia, Costa da Morte. Entonces, digamos, que esta historia da Virxe da Barca, que resulta que chegou, isto non sei se, bueno, físicamente non sei se será moi posible, pero chegou nunha barca de pedra ao santuario para dicirlle ao apóstolo Santiago que tiña que retornar con inmediatez a Terra Santa e que a Galicia xa volvería, eso sí, despois de morto. Sí, e aparte, o sea, eu decidí meter isto aquí porque, bueno, Nuria, que é a outra metade de Toxío, enviounos esta información porque ela sí estaba apoiando o programa de Rochas desde o principio. Presidenta en la sombra. Sí, presidenta en la sombra. E nos pasou unha información que a mí me pareceu super interesante e que o investigador Antón Castro sí que recolleu esta historia da Virxe da Barca, pero ademais, el, polas súas investigacións, sostén que realmente había un culto ás pedras anterior á cristianización e que logo decidiron convertelo pois nesta historia da Virxe que chegou nunha barca chea de, o sea, feita de pedra, que non sei se é viable ou non. Claro, darlle contido religioso a ritos ou creencias xa paganas, non? Cando ao final, aí sí que hai pedras, a pedra da Valar, dos Cadrís e demais, que en teoría sí que lles dan propiedades curativas, de fertilidade, etc. E iso tamén pode estar moi relacionado co paganismo. Sí, xustamente nos din aquí Luz de Tea que o culto ás pedras é unha teoría que se estende por toda Europa. Claro, ten sentido, non? O sea, solo como eran os enterramentos antes, a importancia do... Sí, o sea, vamos. Ao final, o bo da empresa católica cristiana é que supo aproveitar e recoller as cousas que xa existían para darlle, o digamos, un flow e aproveitarse do que xa existía, efectivamente. Digamos, asimilar o que xa existía para sacar rédito cos seus creyentes. Oye, o do barco podería, o sea, poderíamos dicir que fose Pedra Pómez que frota na auga, pero cargando un barco de Pedra Pómez, eu non sei se iría ao fondo, o sea, eu creo que nin así, pero bueno. E que claro, guía unha persoa dentro. Non cualquier persona. E como se movía o barco? Terá que ir máis unha persoa, non? Porque a remos non o vexo. Pero se vai a vir, se con brase, co vento, algo así.
A miña outra teoría é que o casco, a miña outra teoría é que o casco, cando saiu de Terra Santa, a ninguén se lle ocurriu a fantástica idea de pasarlle unha Karcher, tiña moitísimos anos, entonces tiña percebes no casco e de todo. Entonces, cando chegou aquí, Parecía unha Parece roca, unha rocha. Bueno, pero non lo era. E É despois unha todo teoría, eso, e despois todo eso cristalizou despois de tantos anos. Porque funciona así, claro. Todos lo saben. exacto, sin presión, sin outra rocha en riba, nin nada. O aire. Eu vexo... Podemos comprar esa teoría. Sí. Que ninguén... Justo, No, di, perdón, que eu iba a decir un despropósito. Outro Vale. máis. Genial, pois se pasamos a foto seguinte, que é unha foto espantosa, porque non hai de mellor calidade, porque este é un sitio que non está conservado, eu vos conto, Veres que aparte ten unha torre de tensión ao lado, o sea, conservación do patrimonio regulinchis, necesita mellorar. Isto é unha cama de pedra, esta en concreto está en Redondela, pero me pareceron super interesantes porque, polo visto, estas camas de pedra estaban moi relacionadas con rituais sexuais. Sobre todo ligados a reproducción, evidentemente, pero tamén a curación e adiviñación. O sea, a xente se ía unha pedra no medio do monte a facer as súas cositas e logo baixaba e dicía tu futuro pinta mal. Me pareceu fascinante. E esta en concreto está no que se coñece como o Castro de Negros, en Negros, Redondela, e teñen dúas camas de pedra. Unha que é a cama da Amoura, que é esta de aquí, para parellas que querían ter descendencia, e outra é a cama dos nenos, que esa non se conserva, pero era para poñer a bebés enfermos que os deixaban dormindo aí toda a noite, as noites de lúa chea, para que se curaran. Un pouco Esparta, ¿no? Si se curaban, probablemente serían, digamos, máis fortes. Sí, como di, sí, efectivamente. Eu creo que sí, que era un pouco rollo, pois, como dos gérmenes, non? Expoñer os nenos todos os gérmenes posibles, porque así se inmunizan. Sí. Di aí Luz de Tea que o do ritual sexual non está confirmado, que son teorías, sí, efectivamente. Claro, non sei ata que punto antropolóxicamente moitas destas cousas se poden comprobar. Xa. A ver, claro, ao final todo que non podes, o sea, se non o podes comprobar científicamente a través do método empírico, sempre é unha, o sea, digamos que é unha teoría con máis, digamos, con máis soporte a través das hipótesis e demais, pero claro, como non sei se podes confirmar. De todas formas, eso, tanto desto como sobre todo da apropiación do cristianismo, de outras confesións, ou, digamos, de paganismo, do pasado e demais, no Twitch en galego, fálase tamén nos luns de Tea, vale? Entón, digamos que... Sí, de esto ao final era un programa de rochas e estamos falando de todo. Para englobar moitísimas cousas, as cousas, por favor, a quen sabe. Sí. Nos, cando nos toque un tema que controlemos, intentaremos facelo científicamente. Por eso traemos a xente e que nos falen, que nos conten cousas que nos encanta, que nos conten cousas que a mí me encanta saber. Sí. Estas fotos que nos puxo Fran xa para ir acelerándonos en plan veña, que se nos acaba o tempo. Estas fotos son de Iván Nespereira, que é un fotógrafo que está facendo un traballo que a mí me parece super interesante, porque agora está facendo unha serie de fotografías precisamente sobre rochas e sobre o uso ou o patrimonio material que isto supón. Entón, pois el dicía que intentaba facer fotografías de petroglifos, pero tamén sobre rochas, por exemplo, que se usan hoxe en día para facer escalada, para facer boulder, e que para él eran usos bastante similares a nivel, pues, cultural, por exemplo.
Claro. E me parece unha perspectiva interesante que moitas veces pois tampouco, polo menos é unha opinión que eu non escoitara nunca. E me parece moi interesante. Xa. Rollo que dentro de 2000 anos igual Hai os xente en xeólogos plan, teorizan, buah, pues aquí ¿por qué están escalaban poniendo? con... Pode ser, porque pican os escaladores a veces para poder facer dedos Claro. e todo. Mm, Interesante. claro, aí está un pouco o conto. Por exemplo, das vías ferratas. Bueno, eso xa... Claro, esa é a diferenza entre boulder e vía ferrata, que ao final, pois, para facer unha vía ferrata estás agujereando a rocha e clavando un montón de ferralla dentro. Que tampouco sei, isto seguro que Alex nos pode ilustrar mellor. O sea, sí que pode ter consecuencias, sobre todo porque ti se introduces un ferro e isto vai a ter unha, sobre todo, tema de erosión química, non? Por tema de auga e demais, que vai a producir que os minerais que teñen estas rochas poden ser mellor máis facilmente alterables. O sea, hai Xa. bastantes estudios en relación a iso, sobre todo polos óxidos de ferro, é o que eles poden producir. Pero, bueno, isto Claro. como en todo, non? Hai moita variedade. Hai tipos de escalada libre tamén, o da vías ferratas, pois xa iría por outro campo totalmente distinto, non? Porque ao final é como unha vía, o sea, xa non sería escalada, senón que sería como crear un sendeiro a través de rochas ou elementos deste tipo. Porque logo sí que en escalada codos a agarres e demais sí que pode haber outro tipo de elementos. Sí que nos últimos anos tratase de utilizar ferramentas ou materiais menos corrosivos, sobre todo, que eran os que poden xerar máis problemas, digamos, de cara ao futuro. Pois mira, eso é interesante. Eu eso sí que non o sabía. Xa. Pois escalemos boulder todos. Facemos boulder e deixamos de abrir vías e vías ferratas, pois as xustas. Eu quero ir facer boulder un día deste. Bueno. Sí, eu tamén quería, o que pasa é que de repente empezou a chover. E sabedes que non está nada relacionado co boulder? Bueno, un pouco sí, porque entendo que, claro, depende da rocha. É o temazo tamén que non nos vai dar tempo a falar todo o profundo que quixéramos, pero é o do gas radón, porque eu aparte entereime outro día que no concello no que habitamos ten unha concentración de gas radón que, válgame el señor. Deberíamos ter algo de pánico, solicitar estudos ou como abordamos isto do gas radón en Galicia? Hai prevención suficiente? Hai bastante, o sea, no caso galego sí que hai bastantes estudos ao respecto, non? Da importancia. Ao final estamos nun territorio cheo de granito. Que pasa co granito? Pois co radón ven un pouco dado tamén por este tipo de litoloxía, non? No caso de Santiago sí que se estudou bastante, había bastantes problemáticas, por exemplo, eu que estudei e traballei durante un tempo até que me puxeron un poquinho fora na USC, na Facultade de Xeografía, pois claro, é unha facultade moi antiga na que hai en todas as paredes granito. Que falta? Pois ventilación, polas cousas que sean antes a nadie se lle ocurriu, que ventilar estaba ben. Entón, isto sí que pode ser unha problemática para a saúde e sí que hai varios grupos traballando neste tipo de estudos ou deste tipo de elementos, non? Como o mapa que tes aí do radón e facendo medicións con diferentes dispositivos para un pouco dar coa tecla e comprobar que relación pode ter con determinadas enfermidades, non? Que ao final é a parte máis importante. Que de todas formas, claro, aquí falamos tamén, o sea, das casas, de como están construídas, facultades, pero eu entendo que tamén o suelo, non? A concentración do suelo granítico tamén afecta, non? Por como o gas funciona. Sí, pero o problema é cando encerras, digamos. Se o teis o aire libre, a concentración que podes ter no aire libre non é, digamos, o sea, a exposición que teis é moi baixa. Pode ser tamén igual en edificios grandes, de vivendas e tal, peor, xa. E sobre todo o maior problema creo recordar que era por temas de ventilación, o sea, se non podes facer unha boa ventilación é como que se vai acumulando. Claro, que o rollo é xustamente que é como convivir con el sen saber que estás convivindo con el, porque a non ser que isto ata onde chega o meu coñecemento, pero creo que a non ser que teñas un medidor é bastante complicado que ti saibas se tes radón na túa casa ou non, porque
nin cheira nada, nin ten ningún tipo de cor, entón realmente é moi complexo. Creo que por aí falaban do asasino silencioso tamén, no caso do radón. Porque non, o sea, non teis unha sinal, digamos, que te alerte como, non sei, como fume ou calquer tipo de elemento de cheiro, demais que che poida dicir, oye, Estamos rodeados de asesinos silenciosos. Claro, e ademais o rollo é que as consecuencias se ven a longo prazo. Claro. sí, Claro, entonces, Porque digamos consecuencia que por unha ten exposición. directamente o radón. No, me refiero. Si ti imagínate que desarrollas un cancro que pudiera estar asociado a exposición prolongada ao gas radón, pero ao mellor hai outros factores de risco, como infires que foi Exacto. o radón? Non, o sea, eu creo que a ciencia certa, o sea, ao 100% non podes. O sea, digamos que terías un factor de risco extra, e xa, pero pode deberse a outro factor distinto. Sí que cando ves esas concentracións, o sea, teis un maior número de casos e demais, entonces sí que podes inferir de que, ok, o mellor sí que isto tiña algo que ver. Claro. Así que unha vez máis, e recalcamos, confíen en el método científico, por favor. Que se deixe xente de poñer a xente Pasan rara, pancartas futbolistas en prime time a falar de chorradas, por favor. Método científico, empirismo. Nos E o gusta, máis vale? importante, o que din Nuria. Por iso é importante darlle o protagonismo ás pedras. As pedras teñen moito carisma, por iso se acollen ao seu sitio sin que non lle teñamos que dar espacio. Non ves que se moven, que cambian, pois collen ao Que seu sí que sitio. lles hai que dar espacio. Bueno, pues 53 minutos que lle estamos dando, pero ainda que falemos tamén de SEO. Temazo, non podo deixar sin comentarlo, ainda que ahora Spoiler. La Virgen. Fran non ten información, ten que saber. Vale, pues para distraer ao tema, un momento, falámoslo outro día, pero falando tamén de SEO e demais, flipei coa cantidade de pasado glaciar que ten Galicia e como está conformado especialmente a zona de bueno, as zonas do interior de Lugo e demais co tema da herencia, da herdanza glaciar. Estiven espiando un pouco por aí e a verdade é que flipei. Pero bueno, para outro programa tamén, supoño. Se que de feito a maioría de paisaxes de montaña de Galicia están vinculadas a ese comportamento, a ese pasado, non? Na que hoxe foi moldeando. Perdón, zona de Trevinca, por 300 exemplo. metros, ¿no? De capa de xeo había en algunhas zonas. Sí, o sea, un estudo que fixemos da zona de Trevinca, o Val do Vivei, que sería o máis grande, eu creo que nos daba 300 e pico metros que puido ter de espesor de xeo no seu máximo, pero unha lingua de xeo que imaginadesmos son 30 algo kilómetros. Eu que son de Salceda de Caselas, pois é como pasar Vigo. Pero todo iso de xeo, desde Salceda hasta Vigo. Chegamos hasta Portugal, incluso. Que Con locura. as dimensións son outro rollo. Como cambia todo. Que non somos nada. Non somos nada. Non somos nada. Como nada me queda... Temos 80. No, 800. Este xa é para conectar co próximo capítulo, pero non imos decir nada. E como nada, lle queda este programa. Temos que ir metendo turbo. Entonces, que é o siguiente? O seguinte é que casualmente, ou non, algúns dos meus animais favoritos están relacionados con rochas. Ou polo menos eu os relacionei porque sí. Porque bueno. Entón eu me fixen unha lista de motivos. Alex dicindo en plan, pero esta tipa de onde sacou as fotos? Es unha aya. É o que estaba pensando, que ChatGPT volveuse loco, empezou a pintar. Disfrazada de mexicana, con cola de Lleváis langosta inexistente. Eu teño que dicir que isto o relacionei un pouco sacándomelo de la manga. Pero me parece que encaixaba moi ben. Os meus motivos, isto é unha langosta mantis. O sea, é subacuática. De feito, os dous son marinos. Entón, eu me fixen unha lista de motivos. O primeiro motivo, porque chamase langosta mantis, porque ten como uns puñitos aquí e os vai lanzando así. Claro, primeiro motivo, un puñetazo pode chegar aos 80 km/h.
Entón, eu, pois, Pode romper rocas. claro, Relación. pode romper, non? Claro. Esa Por foi a velocidade miña o mellor. Pillado con pinzas. Ui. Qué bien tirada, Ti crees que podería romper unha roca? Es que necesitamos a Eu tua creo- opinión como experto. A ver, sinceramente, sinto moito. Pero ainda con lanza 80 km por hora, a rocha eu creo que é máis dura cunha mantis. Nin Ainda que unha sea pedra langosta. poca. Pero unha pedra Home. pobre tampouco. O mellor é capaz, pero... É que tamaño ten ese zapato? O sea... Non sei. Claro, Ponlle cerca a eso para que lle vou, pegue. a eso vou. Tiene que ter un muñeco al lado para facer Espera, estar. que teño motivos. Esto vai ser un pouco derivado. A velocidade é superior a unha bala calibre 22. Que eu, Ai, se 22. de calibre non entendo moito. Porque non entendo levan moito as de guerras armas. esta langosta en vez de balas. Porque non poden romper rochas. Porque non é a langosta dominante no mundo. Pero logo vin que pode romper os cristais dos acuarios. Ah, Y sí, bueno, claro. É que ten isto nun acuario. vale, O sea, claro. estas entendo que son as langostas que están no hórreo, non? Por ali. Sí, puede ser. Sí, entendo que depende do grosor, pero se pode romper un cristal, pues igual podía romper. Siguiente Tenía animal, que dúbidas, si no ¿eh? nos convence. Bueno, esto me parece súper interesante, é verdad, teño aquí anotado que ademais é que só mide 12 centímetros, o sea, que un animal enteiro, que un animal de 12 centímetros te solte un puñetazo y 20 kilómetros por hora, a mí me parece fascinante. Con 12 centímetros, oye, pos un gran de area adiante para que destroce, ou vexo eu complicado. Eu non sei a quen lle rompeu o cristal este bicho. No cree en la ciencia. Bueno, me estou baixando un pouco do Team Rochas. Vale, seguinte motivo, que isto me parece súper interesante. Para poder golpear sen romperse os puñitos, teñen un núcleo que ten un amortiguador dentro. Wow. BMW drives Sí. this Full animal. equip. Sí. Y si Langosta os ten full que equip, cambiar, sí, ten sí. que ir ao taller, cobran yo mismo que a min, en función do seu Hasta la tamaño. ITV. No, Para porque ITV. a natureza é así como moi hippie, non che cobran nada, fancho todo por... Pero este animal non pasa ITV. Diste. No, no. É polos colores. Bueno, Como claro. non podes levar a carrocería, o sea, non podes levar a chapas. É moi Bueno, tuning. claro que non pasa a ITV, porque se lle di non pasas, lle dá tremenda hostia e o da ITV se queda sen ninguén que atenda. Compra ITV. Un saúdo a ITV. ITV ou violencia. E ITV, pero a mellor a ITV sí, porque seguro. Tum, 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 tum. Xa está. É ao superar a hora, que é como para de xa, para de que xa. recordar. Vale, esto é un dato que eu sinceramente non pude comprobar, así que esto tamén é un pouco Google, pero me parece un chulo, así que o vou dicir, aínda que logo sexa mentira, porque así funcionan las cosas. Google dicía que o golpe é tan potente que pode chegar a xerar unha pequena cantidade de luz e acadar unha temperatura de 1000 grados centígrados. Pero entón, Que isto é unha arma. o sea, O puñetazo. o sea, León este. Como Alcanza cantos temperaturas? 1000 grados centígrados. ¿Cómo lo vemos? Entón Wow. non rompe a rocha, directamente derrete, o sea... Sí, Bueno, entonces sí está relacionada con rocha. Guau, pues alégrame de que mida 12 centímetros, a verdad, e de que viva no mar. Claro, eu si... ¿Dónde vive? Pues claro, eu si ahora vou meter os pés. Non vive aquí. Se non me equivoco é do Pacífico, pero non estou segura. O Pacífico non é de fiar.
Non é nada desviado. Por eso creo que vive no Muchísimo Pacífico. cuidado co Pacífico. Ademais, a persona que lle puxo o Océano Pacífico, creo que era un movimento de distracción, de disuasión. La verdad. Probablemente sí. Sí. E xa o último motivo que a mí me parece fascinante é que os seus ollos teñen 12 fotorreceptores. Lembremos que é unha langosta e normalmente as langostas teñen de 2 a 4. Non E ten esta langosta. 12. Non a Ten todos langosta. os extras do coche. É a león mexicana. Que pensamos da langosta mantis? Se merece o posto de... Romper rochas, sí. No, animal favorito. Eu son a mantis. No, Eu ti son. non eres. Boicoteo as rocas. No, Boicoteo as ti non rocas. eres a langosta mantis. Ademais, o seu color favorito é así tamén. Me parece bien. Se Bueno. confirma. Nos gusta a langosta mantis. Eu doulle un 8. Un oito. Si, doulle un 8. Porque ademais xa a vin pelear. Off stream. Alex, ti que nota lle das? Home, eu baixarille un pouco por esas cores, O sea, pareceme tuning do Como? Pero comezo eso do non é 2000. Pero é que este é un exemplar adolescente. Entón, No. Ah, vale. Logo pásaselle, non? No, non sei yo pasa. Estás mentindo, non lle podes mentir aos convidados. algo se suavizará. Pues me parece una Aquí está mierda de en modo, notas. aquí está en modo asesinato. eu Bueno, creo. me parece una mierda de notas, con todos mis disculpas. O sea, un 10. Matrícula de honor. Na Sí, vida para animal. min sí. Genial. Me parece bien. Podemos pasar ao meu segundo animal favorito. Un caracol volcánico. Wow, creo un que- caracol do Alejó. Creo que este gustou máis. Este é un caracol volcánico. Primeiro motivo polo que me gusta. Vive en volcáns a 2.500 metros de profundidade e a 400 graus O centígrados. sea, que xa lle gaña a Mantis Cani. Non un pa un. No, Porque chega a máis temperatura que a Mantis Cani. no, a mantis co puñetazo Chegaba a 1000. E este caracol vive a 400. O sea, él... Pero non era que soportaba hasta 2000. Ah, eso non me lembro. Non acabas de mencionar 2000 grados nalgo. Algo. No, que vive a 2.500 metros. Ah, confundín medidas. Metros, grados, a ver. ¿Qué más da? Que máis dá? ¿Qué más da? Bueno, sí, bastante basic, la verdad. Vive a 400 graus, o sea, é un caracol que, o sea, nos estamos en Ourense a 40 graus queixándonos e este de aquí vive a 400. Confirmamos que é un autónomo que vive continuamente a 400 grados de alta temperatura y presión. Sí. E xa lle hai que poñer nota? No. Ou queremos máis datos? Temos máis datos. Vamos. A súa cuncha está feita de sulfuro de ferro e tamén ten amortiguador, porque Joder. está a cuncha, si me gustan los amortiguadores. Está a cuncha de sulfuro de ferro, logo unha capa de amortiguador e logo outra capa de calcio. Que nos parece esta arquitectura? O sea, para non pasar calor, ten pinta. Probablemente. A ver, Oye, pero tamén hai unha parte que está fora da cuncha. Xa iso non entendo para que. sí, un pouco tuning o caracol, é verdade. Sí, Como Como se un ten Hyundai Coupé. ten pinta de malandillo. Eso sí que o teño que dicir. Pois xa anda que a outra pegando puñetazos. Vale, seguinte motivo que eu creo que este é como... Que che dixen a ti, jalapollas? Que che dixen? Canta claro. Vale, eu creo que este é o motivo top por lo que o caracol entrou aquí. Fran, ponme o caracol. Non quere a Mantis. Vale, é que non come nada, absolutamente nada. Normal. Ten unhas bacterias vivindo dentro que fan como unha especie de fotosíntesis, pero utilizando xofre dos volcáns. O sea, viven en simbiose. As bacterias comen xofre e cagan o que come o caracol. E non teñen ardor. No, Wow. Non me tería esperado, eh?
Claro, é un pouco como Bueno, as carabelas portuguesas, non? non lle Están preguntei. formadas por outros organismos que crean ese corpo, entendo, ou algo así, máis ou menos. Claro, realmente eu creo que isto é máis como os paxariños, cando os hipopótamos abren así a boca e os paxariños lle quitan as cousas para que non se lles pudran os dentes e os paxariños comen de aí. Pues, Claro, digamos que esas bacterias son huéspedes de este Sí. caracol más que... Pero bueno, nos No, tamén pero, temos claro, bacterias. viven- Estamos desinformando pero a juego. viven en simbiose. Viven en Senón, simbiose, porque senón necesita, este claro. caracol tería que comer. E O caracol grazas a ter necesita as esas bacterias non come. Bueno, a ver, si come, pero... E Non caza. pensades que o caracol ao mellor lle apetecería probar outra cousa, pero non pode ou non necesita. Estando a 400 grados. Claro, que igual a comida non é moi apetecible a esas temperaturas. E logo ti pensa, cando ti acabas de traballar, se che dan a escoller entre poñerte a cociñar ti ou que che dean todo feito, Pero nunca disfrutas de nada, porque tes esas bacterias que che din solo quero tungsteno para vivir. E xa está. Nunca podes elegir, non hai libertad de elección. Boa, unha leitúa ou unhas espinacas a 400 graus, que maravilla. a esas espinacas non lles queda nada. Se as pasas pola sartén un cacho así e che quedan así a 400 grados que tes media espinaca. Existen. Espinacas. No estos. Os caracois. Os caracois. Sí. Sí, claro. Eu xuntaría Bueno, con outro bicho no ya. estanque. O último dato que a mí me pareceu fascinante para que se convertera no meu animal favorito, que li unha entrevista na que un científico dicía que era como un dragón. E ya Me está. parece Ah, unha comparación fascinante. para nada falacia de autoridad. Es un dragón ya. Como dixo un científico, Pero un científico dixo que era como un dragón. pues es un dragón. Que outros animais coñeces que os comparen con dragóns? No, non sei, pero as galiñas son dinosaurios. O sea que, As galiñas tamén están dentro dos meus animais favoritos. sí. Bueno, que nota lle poñemos a este caracol? Non me convenceu tanto, eh? É un pouco máis Gucci que o animal anterior, pero vou poñer un 6,8 logrado. Un 6,8. Sí, no, que non poda comer o que lle dé a gana, non o sei. E opto polo 7, polo menos ten unhas cores bonitas. Sí. Eu polas cores doulle casi a notable. Eu estou flipando. Logo necesito que me digades os vosos animais favoritos porque dubido moitísimo que algo supere a estes dous. Non sei, tío, non sabe. É unha pregunta moi comprometida. Mira, dende produción damoslle pollitos. Se alimentan de Falta eso. lle fai. Perfecto. E Nuria dicía antes o dos dragóns de Komodo, sí vexo que os podan comparar con dragóns, pero non a nivel de dragóns que vivan en fuego. Entón, A ver, é guai, pero non é tan guai. imagínate a temporada 3 da Casa do Dragón Non comezando con... No, porque non existe ainda. Ah, vale. Comezando con Novo Dragón entra en escena e aparece este señor. Como que non vende o mismo, que che Pero aparece é como un dragón portátil. Non ten nada. En plan, dragón de viaxe. Non se congela. Xa, esta foto me parecía un pouco... Maltrato animal. Sí, pero non había outra. Lo siento. No, pero... Sí, por lo que sea vais a 400 Es por la grados, ciencia, haya es por fotos. la ciencia. Por la ciencia. Pode ser. Bueno. Pero se a ti che gusta, nos poñemos en menos nota, non pasa nada. Non, Para min dan un 11. genial. Como 11. Matrícula de honor en animais raros. Me parece bien. Bueno, como xa saben as persoas que son habituais, xa que chegamos ao final de todo este debate, pois chega a nosa supersección favorita. A nosa sí, a da xente, a de TikTok, máis ou menos. Más ou menos. Sí, sempre nos gusta poñernos aí en tesituras controvertidas. E hoxe nos será menos.
non vai ser menos. Esta sección, pois como os vídeos que subimos en Instagram, en TikTok, se chama Opinións impopulares sendo galegas. E como non tiñamos nada sobre rochas, eu decidí tirar por outro dos meus animais favoritos, O terceiro animal favorito que son as gaivotas. Hostia. Hoxe, en Opinións impopulares sendo galega, amo as gaivotas. Ei, pero que isto era para decir as cosas que odiamos, non para andar dicindo cosas. Vaite. Vale, veña, chao. Son animais super inteligentes, cunha capacidade de adaptación alucinante e super resilientes nun mundo humano que é hostil. E aínda por enriba teñen que aguantar que ti as chames plaga cando estás ocupando o seu espazo. Claro, é que como se lles ocorre quedarse na praia cando ti vas pasar o teu día tranquilo. E se a ti non te gustan as gaivotas, pois ala. Eu expuxen o meu punto de vista. Ademais, as gaivotas ocupan rochas. Es verdad. Sí, E vas facendo o teu camiñiño e vas te metendo polos cantís e hai moitos niños de rochas que nos queixamos cando non, é que están aniñando nos teitos da cidade, que non sei que, pois non lle vais tocar as alas aos seus acantilados. Pero non falaches da capacidade que teñen para roubar comida á xente. Sí, eso deixaronmo nun comentario. Eu teño que dicir, claro, son de Gondomar, é certo que as gaivotas, especialmente as de CIES, teñen un adestramento super especial para aí. Pero teño que dicir que nunca me roubaron comida e nunca me cagaron en riba. Eu teño a teoría de que porque as gaivotas saben que eu as quero moito. E todo eso son vinganzas para as persoas que non as queredes. Porque eu sí que as quero un pouquinho. Un pouquinho, pero non moitísimo. No, sabes por que sí que as quero? Porque molestan aos turistas. Rouban GoPros en CIES tamén, o sea, o normal. O habitual para un animal para ser favorito. En realidad fan unha labor social moi importante nestes momentos que nos Poderían ser Robin Hood. Que fan logo con esas GoPro? As venden en back market. Probablemente. Están en Vinted. Están en Vinted. E de feito diminuiu o número de gaivotas nas CIES nos últimos anos. É dicir, sí que antes había moitísimas e, pois, polo que sea, as pragas que levan sufrido e demais enfermidades, diminuiu bastante o número. Aínda hai bastantes. Na miña opinión. Sí, pero sí que hubo e aquí tamén como unha peste importante, pero bueno. Sí, o sea, sí que é certo que é un animal que, en xeral, e en vilas de pesqueiros e demais, como que se creou certa, que é difícil, relación non simbiótica, pero un pouco parecida entre o humano e a gaivota, pero claro, es que ahora xa é un auténtico desfase, porque é o que dis, xa non só a pesca, o sea, a introducción de todo outro tipo de industria, tema eólico, moitos temas fan que xa non só as gaivotas, que moita outra fauna dos ecosistemas avícola, dos ecosistemas mariños este indo a pique e cada vez menos variedade e peor, a verdad. Eu aquí sí que teño que engadir que nos centros de recuperación de aves, o sea, se ti atopas unha ave que está pois intoxicada ou que ten algunha fractura ou algo así, ti en teoría deberías chamar para que a acollan e a recuperen. Pero, polo menos na miña experiencia, nos centros de recuperación de aves non recollen nin gaivotas nin pombas porque xa hai demasiadas baixo o seu punto de vista, entón, pois, se dejan morir. Criterios utilitaristas. Sí. Un poquito. Pero bueno, a ver, especismo, onde vivimos, é lo que hai. Funciona así, nos guste máis ou menos. Eu teño que facer unha pregunta antes de que todo isto remate, unha pregunta que levo pensando xa uns minutos, e é, aproveitando que temos aquí a Alejandro, pois preguntarlle todos estes anos investigando
indo a diferentes sitios tan variados, vendo tantos ecosistemas, tantas rochas, formacións afectadas por diversos tipos de inclemencias, cal foi, se puderas quedarte con esa paisaxe que che quitou o aliento por espectacular e donde a viches? Hostia, pois aí complexa a cousa, porque ao final cada unha é un pouco distinta. Nos, por exemplo, traballamos nas Azores tamén, no arquipélago, non? E aí teis bloques de toneladas que hai, o sea, sabes que se moveron nos últimos tempos, sobre todo por tema de tormentas tropicais ou case que ciclón, non? Entón son entornos que son moi impactantes porque son rochas volcánicas pois máis grandes que a unha persoa e que dis, pero se isto que pinta aquí enriba? Se non tiña que estar aquí. Pero que foi, pois, por un temporal con ondas, claro, de 12, 13 metros e que lle bateu contra elas e as levantou, pois, 3 ou 4 metros polos aires. Hostia, pois isto sí que non se ve todos os días. Xa, pois, eu xa tiña pendiente as Azores, pois, non sei se aí, pero... E agora eu quero preguntar o peor. Que se viene a arrasar. É verdad. O Eu peor, estaba preguntando por cousas que che gustan. o peor paisaxe, dis, de rochas. Hostia. De rochas ou de... Sí, do que xe. Claro, pode ser No, unha claro, paisaxe. pero estaba pensando ahora por ligalo un pouco, non? Tema, por exemplo, que estiven Vale, durante non son a varias... cidade, que nos gusta. Que rajes. Bueno, estive varias veces en Reino Unido facendo estudos por ali e, claro, as súas zonas costeiras son de hormigón. O sea, basicamente son rompeolas para que non che caia a casa abaixo. Moi atractivo non é. O sea, se che gusta a enxeñería, o mellor sí. Pero se non ter que asomar por riba do hormigón para ver onde está o mar, pois, non me chama moito. Xa. Sí, eu teño que dicir con eso que a mí me gusta moito a serie de Heartstopper. É unha serie que a fotografía é super bonita porque son todo como colores pastel, todo como moi lindo, porque ademais o cómic xa é así, entón incorporan moitos dos debuxos do cómic á serie, está moi ben. Pero claro, a primeira temporada o capítulo acaba na praia. E ti ves, pois, que levas toda a temporada dicindo, buah, que fotografía máis bonita, como coidan a estética, chegan a esa praia e dis, bueno, pois igual un filtro, non? Acabou o presuposto. O Caribe. Sí, era un pouco difícil de ver. Bueno, e xa que estamos con rajadiña, agora te tens que mollar ti, Laura xa se mollou. Bueno, non se mollou moito porque é un animal que lle gusta, pero bueno, é impopular, é unha opinión impopular, é verdade. Temos que dicir, porque todo o mundo ten que pasar por aquí, sinto moito, presentaxe este aquí de cuerpo presente, agora tens que pasar por aquí. Que cousa odias sendo galego que consideras que pode ser impopular? Adelante, micro aberto. Que cousa odio sendo galego que pode ser impopular? Odio é moi forte a palabra, pero sí, odias. Vale, os turistas non serven porque se non son de aquí. Non, pero bueno, un pouco sí pode ser. Sí, a ver, como exemplo, no primeiro programa nos fixeron o queixo. Que é fuerte. Sí, esta ten que ser a reacción que esperamos cando vexan Claro. o que ti digas. As berzas do cocido. As? Berzas do cocido. Non sei se iso En é odio certo. serio? Sí. Ou o repolo. Aquí xa se rajou do Hostia, repolo. ui. Home, a verdade que ti velo xa solo coa súa pinta. Eu son moi fan. A ver, as berzas, Eu tío. non. Os grelos tamén. O repolo. O repolo está super rico, de parte, como Que vai vas? estar rico iso? Dios E que mío. na miña casa Ves, ao cocido. final acabo eu enamorado deste señor. Vale. Bueno, acabas de chamar señor. Igual, Entre señores nos entendemos. Aparte ti que gaches de señor. Laura chama de señor a xente de 18 anos e agora pegou. Non hai dereito. lo siento. Somos todos señores. Malas manías. Os tres somos señoros. Me parece bien. Pero sí, jolín, o sea, na miña casa o cocido sempre se facía
con berzas e repolo, o sea, unha verdura escura e outra clariña. E para min non ten sentido comer unha sen a outra. É como que lle falta algo. Pois Bueno, máis igualmente vamos a apuntar aquí As versas do cocido. Ou o cocido completo. No. Ah. Tampouco queremos unha guerra, Genial, pois versas do cocido. Apuntamos así e nos vai tocar ir despedindo. Lembrando a xente, iba a decir que nos siga tamén en Instagram, en TikTok, @valuria.gal, para ver como rajamos das cousas. Agora estamos rajando un pouco menos, pero algunha rajadiña máis caerá. Sí, sempre, para iso sempre hai tempo. Algo cae, sempre. Sí, esperemos. De cara ao programa que ven, que xa tamén vai ser controvertido. Pero antes de falar do programa que ven, temos que despedir como corresponde a este. Foi un auténtico placer terche aquí hoxe falando basicamente de moitas tonterías e moitas cousiñas pouco serias pola nosa parte, pero estiveches aí poñendo o dato e a racionalidade e a verdade que foi un cacho moi bo. Esperamos que tío pasamos de estar. Sí, por Foi un suposto. programa moi interesante. Vale, sí, pois digo, efectivamente, foi un programa de rochas interesante. A xente sacando clip aí tamén. Foi Si interesante. isto xa me Así que apunto eu nada. para cando me pregunten de que traballo, cando falo, vou a porte a ti dicindo que é un programa moi interesante das rochas. Isto venme moi ben, Sí, pode ir no currículum ahora. Valuria, Carta de episodio 3. recomendación, Valuria 3. Sobre todo el cando dicindo, bueno, a ver, é que eu non son experto en rochas, son xeógrafo. Entonces, nada, bueno, un auténtico placer. Moitísimas grazas por estar aquí con nós. Moitísimas grazas, Laura, por conseguir este programa, porque a verdade é que se non fora por ti non estaríamos falando de rochas. Moitísimas grazas a todas as persoas que vos pasastes hoxe polo stream. Convidamos vos tamén a seguir a Twitch en galego, a mirar un pouco máis de información sobre o Obradoiro Digital Galego, a asociación que fai posible este streaming. Moitas grazas, Fran, por aguantarnos un día máis, por estar aí atrás. E nada, supoño que isto todo e que nos veremos no seguinte, que xa vos contaremos de que irá. Sí, Así que moitísimas grazas. grazas a todas e vémonos no seguinte. Chao. Valuria, o fogar das renegadas.